Ben, bo día a todas. Acompáñame na mesa María Xosé Agra e Carmen Adán, que realmente serán as que conduzan este breve acto inaugural, como tamén conduciron ata hoxe toda a organización da xornada. Carmen Adán en condición de ser a coordinadora de toda a sección de pensamento, sempre atenta aos debates e aos temas do noso tempo e, como non, tamén o tema da vulnerabilidade, que xa nos viña tocando con anterioridade, pero que o fixo de unha maneira absolutamente extrema en tempos de pandemia. E María Xosé Agra, que ademais de ser casi un fío de continuidade na historia do Consello da Cultura en relación co pensamento e en relación tamén coa posta en marcha do que comezou sendo unha comisión pero acabou sendo realmente o Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos do Consello da Cultura Galega, venos acompañando non somente as dúas, en realidade, tanto desde o punto de vista do pensamento en xeral, como xa tamén do pensamento desde un punto de vista feminista e colocando estes temas na centralidade da actividade do Consello da Cultura Galega desde hai bastantes anos, non? Por tanto, é así casi un luxo para min estar acompañada nesta mesa por elas dúas, que son como dous esteos impresionantes desta liña de actividade que acabou sendo tamén unha das liñas de referencia do Consello da Cultura Galega. Eu creo que ninguén negará que en Galicia todas as actividades en relación coa temática feminista en sentido máis alargado que se queira, teñen un referente nesta casa e iso débese naturalmente á contribución de moitas persoas, pero de maneira moi especial as dúas que me acompañan na mesa. Elas explicarán millor que a min o contido, a oportunidade e o obxectivo da xornada que comezamos. Eu só quería rematar as miñas palabras agradecendo non somente a presenza de todas as que nos estades hoxe aquí, ou das que nos están a seguir ou nos seguirán, porque, claro, estas xornadas teñen unha longa vida na medida en que non só se retransmiten en directo, permitindo unha participación simultánea, senón o quedaren despois de maneira permanente no noso web permite múltiples visitas e unha longa vida que a veces segue sendo moi intensa no seu seguimento ao longo de anos sucesivos. Agradezo naturalmente a contribución de todas as convidadas, tanto as que aides asistir presencialmente desde aquí. Grazas por esa presenza, porque queremos volver a unha normalidade na medida do posible e, por tanto, é necesario que tanto os públicos como os convidados e convidadas esteades dispostos a dar ese paso da presencialidade. Naturalmente, un agradecemento maior aínda aos que vin desde fora, porque o esforzo e o compromiso é maior, e tamén as convidadas que van intervir por vía telemática. Quixera facer unha referencia ás compañeiras do ADUC, porque realmente este centro de investigación en cuestións de xénero e de sexualidade, que é tamén un gran referente para nós, e non só para nós, colocado no outro mar, no mar que está do outro lado. É un centro que ten tamén unha bella tradición de colaboración co Consello da Cultura Galega, antes a través da Comisión e agora a través do CEDIF. Por tanto, esta presenza vosa aquí reforza a continuidade dese lazo, dese vínculo, e eu quixera reiterar diante de vos para que vos levedes o recado para o voso centro e para a vosa universidade a vontade nosa de seguir estreitando este lazo
en múltiples actividades sobre temas que nos convocan por igual a vos e a nós e nos que podemos realmente da interacción sacar proveito mutuo, non? E nada máis, onte tiñamos un día de verán pleno, hoxe temos un día en que chove a mares, é cuestión da variedade, é cuestión da variación, de que todo ten cabida neste mundo, de que todo se pode conciliar e que podemos vivir maravillosamente un día morrendo de calor e outro día procurando que non nos caia o chubasco no momento oportuno. Benvidas. Falas ti primeiro? Bo día a todas. E, curiosamente, creo que hoxe utilizar todas en sentido universal e en sentido concreto coincide nesta sala, o cal tamén podemos utilizarlo despois como un marco de pensamento de que temas convocan a quen e como os convocan. Moitísimas grazas por estar aquí. De verdade, casi, creo, emocionante poder vernos as caras, aínda que sean mediadas pola mascarilla e non mediadas por unha pantalla en unha das múltiples plataformas que levamos utilizando neste, non sei, ano e medio xa, co cal este acto é especialmente, esperanzador para poder ir recuperando lazos sociais e lazos humanos na comunicación. Moitísimas grazas á presidenta por compartir con nós estes minutos de apertura, por as súas palabras, e moitísimas grazas tamén, dende logo, a María Xosé Agra por todo o esforzo de coordinación deste evento e a vos tamén, as participantes dende Barcelona, dende a Universidade de Barcelona, polo vosso traballo durante anos e por poder compartilo hoxe aquí con nós en Galicia. Solamente dúas cuestións dende a sección de pensamento, intentamos, a veces o conseguimos atender especialmente a pensar o hoxe, a pensar as cuestións fundamentais que hoxe nos atravesan e entendemos que, tal e como aparece recollido no programa, pensar o humano dende a vulnerabilidade é un espazo para reflexión conxunta creo que neste momento, como despois explicará a propia María Xosé Agra, entrelazado dende as pensadoras contemporáneas e un ámbito tan importante como é o ámbito da saúde, da medicina, o ámbito sanitario. Solamente dúas ideas para darlle a palabra a María Xosé, que eu creo que son importantes, ou polo menos que así o entendo. Temos que acostumarnos, ou así o estamos facendo, a convivir con dúas variables. Unha que é a incertidumbre e outra que é a vulnerabilidade. Seguramente sempre convivimos coa incertidumbre, pero aquelas que somos de filosofía sabemos que unha das tradicións predominantes foi creer que podíamos ter verdades absolutas ou descubrimentos das verdades da natureza. Unha das aportacións das mulleres á construción do coñecemento en xeral e do coñecemento científico en concreto, e, se me permitides, as que sodes expertas no ámbito sanitario, a construción do coñecemento da medicina, foi, presentarnos esas epistemoloxías máis situadas, máis concretas, máis corporeizadas, onde nos falan de que temos amplios campos de ignorancia, pero que esa ignorancia non é non saber, sino que quitarlle esa indolencia ou esa soberbia do coñecemento que se creía infalible e que creía coñecelo todo e, polo tanto, ter verdades absolutas. Dende aí, máis unha aposta por un coñecemento menos dominador, menos controlador e un coñecemento que dé cabida a visións do mundo máis diversas e máis plurais. Por iso que esa incertidumbre non a vemos como un menos, sino todo o contrario, como un maior camiño cara a un coñecemento que nos permita unha mellor relación co mundo. E a segunda era convivir coa vulnerabilidade, tamén dende esa nova epistemoloxía, e
xa que a citamos no programa porque non traía un dos últimos textos de Judith Butler, unha perspectiva diera da vulnerabilidade como parte das relacións e accións sociais concretas que poden axudarnos a entender como e por que surden formas de resistencia como o FAM. Aínda que a dominación non sempre está seguida da resistencia, os nosos marcos de poder non logran entender como poden funcionar xuntas a vulnerabilidade e a resistencia. Corremos o risco de non ser capaces de identificar esos espazos ou esos sitios de resistencia que abriu a vulnerabilidade. Pareceme unha cita moi acaída, visto o programa, dado que aceptar a vulnerabilidade ou traballar dende a categoría de vulnerabilidade é unha forma de desmontar certas concepcións do poder ou dese, vamos a decir, se me permitides, home de razón abstracto que non ten conta desas relacións, non só coa natureza, sino desas relacións sociais que nos convirten en moitas ocasións en suxeitos vulnerables, non de por sé, sino fronte ás relacións sociais e que despois nas diferentes charlas e na mesa redonda trataremos e que nos levan a formas antigas e novas de violencia. Nada máis que daros a benvida, que moitísimas grazas por estar aquí, tamén as persoas que nos están seguindo e que non poderon participar, as plazas agotáronse a pouco que se abriu o Consello da Cultura Galega, tamén agradecer ás traballadoras do Consello todos os esforzos para que isto chegara a termo, e a María Xosé Agra por a aposta, por ser unha investigadora galega que leva aberta moitas liñas de investigación, incluída esta, que efectivamente, como decía a presidenta, a súa presencia no Consello da Cultura Galega é unha, vamos a decir, unha pegada aí, a súa tenacidade fixo que dentro da sección de pensamento fai xa varias décadas abrira unha nova sección adxunta que era de igualdade no seu momento, que chegou a ter entidade propia e que agora é nada máis e nada menos que o Centro de Documentación en Igualdade e Feminismos. O sea, que a súa, digamos, por un lado, visión nun momento, pero sobre todo traballo constante, fixo que o seu Consello conte con ese centro de documentación. Así que, bueno, moitísimas grazas por ser unha mestra e tamén por coordinar esta xornada. María José. No. Ben. Bo día, benvingudas. Moitas grazas a todas as que estades aquí presentes. Por suposto, grazas, Presidenta e Carme, polas vosas palabras, sempre agarimosas e de, diríamos, loitas compartidas. E entón, de resistencia, que vamos a falar algo dese tema de vulnerabilidade e resistencia. Moitas grazas tamén ao persoal do Consello de Actividades, a todas as Teresas que están por aquí, que nos axudan a que isto vaya adiante e sempre nos están observando para que fagamos as cousas ben e que saia todo ben. Eu vou a ser breve, porque quen ten que falar son as relatoras que veñen a continuación, e a miña intervención eu a titulei Vulnerabilidade, coidar, curar. E baixo este título quería deitar unhas breves reflexións iniciais co ánimo de partillar preocupacións e abrir o debate. Por máis que non quixera, teño que comenzar sinalando que asistimos nas últimas semanas a unha repunta da violencia contra as mulleres, da violencia vicaria, e os datos indican que, en vez de diminuir, coa pandemia ten aumentado. A pandemia tamén pon de manifesto a importancia da proximidade corporal, algo do que temos que falar hoxe tamén, que a distancia física é distancia social e, o que é máis importante, como todo isto altera a nosa relación ca vida e ca morte. E tamén vimos como os corpos
son illados, nais que paren soas, ocultación de mortes ou imposibilidade da despedida. Achámonos nun escenario nunca antes vivido de novas e bellas emerxencias que fan poñer o foco na vida e na morte, na violencia e na vulnerabilidade, na enfermidade e na saúde e, en particular, das mulleres. Moito se ten falado, e séguese a falar, da importancia dos coidados, da crise dos coidados, de dispor de infraestructuras, tamén de saúde e de seguridade, como decía Carmen, de incertezas, de non poder controlalo todo, e escoitamos tamén falar de dependencias e de interdependencias. Sen esquecer o incremento exponencial da desigualdade. O noso vocabulario nos últimos anos e que a pandemia máis énchese de palabras que están cargadas, algunhas especialmente, e tamén adoitan novos significados. Unha primeira reflexión, entón, demanda afastarse dos usos irreflexivos e acríticos, moito máis como sabemos que están cargados histórica e emocionalmente. Requírese unha maior precisión conceptual, saber do que estamos falando e tamén cavilar no que estamos a facer. Neste sentido, as reflexións atinxen en particular a violencia e a vulnerabilidade, ou se cadra mellor, as violencias e as vulnerabilidades, é dicir, as súas formas, as preconceptualizacións, as conceptualizacións e os contextos. As preguntas agroman: que é a vulnerabilidade? Quen son vulneráveis? Son as mulleres vulneráveis? Son as mulleres un grupo vulnerable? É a vulnerabilidade un atributo negativo, algo inevitable, ou é unha condición existencial ou unha característica da condición humana? Ser vulnerável significa ser víctima? A vulnerabilidade, como veremos, está desigual e diferencialmente distribuída, e a vulnerabilidade é ambivalente. É dicir, dun lado, estamos expostas aos outros e, polo tanto, ao dano, á ferida, á violencia, e ao tempo estamos abertas á cura, ao coidado dos outros. Esta ambivalencia, aínda que se resolva do lado do curar e do coidar, que en principio parece semella que non teñen nada que ver coa violencia, sin embargo, como se verá, en este caso no contexto do ámbito sanitario, non sempre é así. Curar e coidar, e forma parte do problema que hoxe nos trae aquí, teñen que ver ca violencia e ca vulnerabilidade, especificamente na violencia e na vulnerabilidade das mulleres no contexto sanitario. O título da xornada é a vulnerabilidade na encrucillada, do tempo que nos toca vivir, pero tamén penso que é importante que todas estas preguntas que, por suposto, iremos vendo e que nos formulamos ao longo da xornada, o que nos van a amosar é as encrucilladas da vulnerabilidade. Non só que a vulnerabilidade este na encrucillada, senón que a vulnerabilidade non é blanco e negro, senón que ten as súas propias encrucilladas. Se reparamos agora na imaxe do programa, temos unha pintura rupestre, a parede das parideiras, e podemos preguntármonos cantas representacións coñecemos do parto ou do nacemento na nosa cultura. Como sinala Virginia Hell nun texto xa do ano 89 sobre nacemento e morte, temos ideas preconcebidas que moldean os nosos conceptos de vida e morte que non podemos ignorar e, por suposto, o pensamento e a filosofía de ninguna maneira. Ela suliña a consideración que se fai entre o parto e o nacemento humanos e a creación da vida humana e da experiencia de quen crea a vida humana e a que se lle dá a morte. Na súa análise, o parto e o nacemento son entendidos como esencialmente naturais, como un proceso
ou un feito natural, biolóxico, pero, como ela di, ao servicio normativo de rebaixar o valor das experiencias das mulleres. E así a muller concíbese como reproductora, como se fora un obxecto ou obxectualizada sin vontade, sin participar no acto creador que supón o nacemento e a vida. A linguaxe do natural e mesmo a linguaxe do biolóxico é enganosa. Neste sentido, podemos preguntarnos, se o sei un bo día, que é iso, o que é iso dun parto natural. Convén reparar tamén que na nosa cultura os coidados maternais configuran unha relación arquetípica do coidado que o tempo impón prácticas ríxidamente idealizadas as que as máis das veces cargan o seu peso sobre as mulleres. A ciencia, a lei, o mercado, os marcos conceptuais desde os que os pensamos contribúen a reforzar as diferencias sexo-xénero, as relacións de poder existentes. Daqui podemos tirar unha segunda reflexión, referente a como as filósofas, as pensadoras, feministas ou non, en particular as filósofas do principio do século XX, Arendt, Zambrano, Bale, Vespalov, Hess, Marx, así como outras máis próximas, como François Collin, Judith Butler, ou Cabarero, ou Haraway, abordan nacemento e morte, vida e morte, e que é o que nos aportan aos debates actuais sobre as violencias contemporáneas e as novas formas de vulnerabilidade, que é o natural, que é o humano. O movemento feminista da segunda onda amosou a súa preocupación pola saúde das mulleres, polo incremento da medicalización e mercantilización dos seus corpos, polo control e a violencia sobre os corpos das mulleres. Xa van alá 50 anos desde a publicación de Os nosos corpos, as nosas vidas do colectivo de mulleres e saúde de Boston. Aínda que xa choveu, a día de hoxe seguimos loitando contra unha visión da medicina que ten conseguido medicalizar e controlar todos os aspectos da vida reproductiva, ou mellor, procreativa, dos corpos das mulleres, dende a menstruación, a anticoncepción, o embarazo, o parto, a lactación, a menopausa. Dende esta perspectiva, compre reflexionar sobre os aspectos opresivos das prácticas e políticas sanitarias, en particular no ámbito da obstetricia. Atendendo ao contexto institucional, a que paciente médico non é unha díade illada e que xeran problemas que, de novo, teñen que ver co que é o obxecto da reflexión. Como protexer, que significa protexer, que significa cuidar, son dúas formas de acción que poden ter consecuencias negativas, como poden ser o paternalismo, o ver as mulleres como un corpo, obxecto que pode ser analizado pero que non ten ningunha vontade, e, por suposto, que a protección e o cuidado dos corpos tamén leva consigo a protección e o cuidado psíquico e da mente, porque non podemos vernos no dualismo mente-corpo como no dualismo natureza-cultura. E isto tamén tendo en conta que se pon en xogo unha organización social, económica, cultural e política. E este aumento exponencial das desigualdades nos sitúa tamén ante como e quen accede ao sistema sanitario, en que medida as formas de vida ás que están sometidas as mulleres van a repercutir no propio trato médico e no contexto sanitario. Ben, para ir rematando o proxecto Vulnus, que é o proxecto Vulnerabilidade no pensamento filosófico feminino, contribucións ao debate en torno ás emerxencias presentes, que ten por obxectivo achegar o pensamento das filósofas aos problemas do ámbito sanitario, orientando a reflexión sobre a práctica clínica cara a unha maior conciencia da vulnerabilidade compartida, que será outro concepto importante que veremos, e ten tamén
como outro dos seus obxectivos, a través do paradigma da vulnerabilidade, profundar no coñecemento das diversas formas de violencia e de dependencia sostidas ás que as mulleres se ven expostas. O que hoxe nos van a presentar aquí é, por unha parte, as achegas e ese debate das pensadoras e a transmisión do pensamento femenino que nos axuda a pensar frente a ese pensamento dos filósofos masculinos, que son, basicamente, o ser para a morte e considerar que a morte é, como decía aquel, a experiencia exclusiva fundamental. E, sin embargo, parto e a creación de vida humana non teñen valor. Son reproduccións como fotocopias, como se non se aportase nada ao mundo. As filósofas estudiadas polo proxecto e tamén ao longo dos anos en outros proxectos axudan e nos van a axudar a pensar e a entender estes problemas. E, por outra parte, tamén é importante ter en conta que aquí vanse a presentar as primeiras achegas da narrativa das mulleres en primeira persona que foron asistidas recentemente no ámbito sanitario e nos permitirá ver como expresan a súa experiencia, se é xeradora de violencia, se é unha atención alienadora, pouco respetuosa, se é o parto e todo o proceso unha experiencia ou unha vivencia negativa que require que se sea revertida. A vulnerabilidade, entón, ímola poñer no centro e espero que toda esta batería de reflexións e moitas máis que podan xurdir non as vimos resolver aquí, lóxicamente, pero sí as podemos levar e ir matinando e tratando de resistir fundamentalmente a un mundo complicado, desigual, violento e ver como podemos enxergar a vulnerabilidade. E ahora sí, xa remato. Como é sabido, este ano, por mor do Día das Letras Galegas, é o ano Xela Arias. Dela díxose, estes días lemos moitas cousas, pero hubo un titular que decía que Xela converte o verbo parir nun activismo que abrangue todo. E vou ler un par de versos que corroborarían esta idea do parir, porque precisamos de novas imaxes en voz propia, e vou a ler un verso de Intemperiome, do 2003, que di o seguinte: parín sen dor e con prazer, estou pa, rindo, lindo, todo instante que penetro, eu me penetra. Ela pon estou pa rindo, estou pa, explosión da vida. Como xoga, sabedes que é unha poeta moi rupturista. Eu non sei moito de crítica literaria, pero me parece que está claro o que quere decir no poema. Parín sen dor e con placer. Estou pa. Que é o que estou pa? A vida. Outro é dese outro texto tamén emblemático que Darío a diario. E di: non me gustaban de nena os peluches e lembran meus pais que non xoguei moito as bonecas. Non me deteño a cociñar e na química das quimeras. Rocei un xeito de delincuencia juvenil, un xénero feminino, algo a desmán das narracións para o ano en que nací. E ves ti, agora, primeiro imaginado e xa querido, logo presente nestes cuartos a diario. Hai posible en ser muller un privilexio imposible de transferir. Estas son as palabras cas que me gustaría rematar. Hai posible, di, en ser muller un privilexio imposible, pero Darío é primeiro imaginado e xa querido.
e, como vemos, traslada de novo a vivencia dunha muller ante o nacemento, ante o parto e ante a vida. E agora sí que remato, pero como está aquí a presidenta, hai que hacer unha cuña publicitaria. E quería lembrar do álbum de mulleres, que ten unha longa trayectoria, que é un referente de consulta do Consello da Cultura, a dúas mulleres. Unha, lamentablemente, vai a ser coñecida pola pandemia, cando aquí xa tiñamos no álbum desde o ano 2008, que é Isabel de Zendal, punto. E a outra, que si merece, é Olimpia Valencia, que é a primeira muller licenciada en Medicina na USC, na Universidade de Santiago, que en 1928 en Vigo, que obligaron a facer da especialidade de Medicina, ela quería facer, non me acordo, non lembro que, pero lle dixeron, no, tú, a las chicas. E entón, ela puxe unha placa e se anunciaba no xornal e decía especialista en enfermedades de la mujer. Foi unha muller emblemática na ginecoloxía en Galicia, un referente para moitas que puderon acudir a ela e con isto dou por rematada a miña intervención. Moitas gracias. Ben, moitas grazas. Entón, acabado esta breve sesión inaugural, comezamos coa conferencia de Fina Virulés, pero ti quedas aquí na mesa, non? E nos retiramos. Sí?